A crise económica estáse convertindo tamén nunha crise da democracia. Vemos como os poderes públicos se someten aos dictados dos grandes poderes económicos. Vemos como a política estatal está protagonizada por dous partidos que, á hora da verdade, defenden os mesmos intereses e practican as mesmas políticas. Por iso, o BNG aboga por profundas reformas que contribúan á rexeneración da democracia. O BNG propón unha reforma da lei electoral que reflexe mellor o pluralismo realmente existente. Somos partidarios de que o reparto de escanos sexa directamente proporcional aos votos acadados por cada candidatura. Somos partidarios de que haxa unha circunscrición electoral máis ampla, que a circunscrición electoral sexa a comunidade autónoma e non a provincia, porque iso contribuiría a reflexar mellor o pluralismo. Creemos que hai que eliminar as trabas para que as novas formacións poidan concurrir ás eleccións e que é necesario tamén eliminar o requisito de ter o 3% dos votos para acceder ao reparto de escanos. O BNG aposta por unha democracia máis participativa. Para facelo posible, creemos que hai que flexibilizar as condicións para que se poidan apresentar iniciativas legislativas populares. Abogamos tamén por unha lei de consultas populares que incentive a celebración de consultas e mesmo defina que asuntos non poden ser decididos sin consultar en última instancia a cidadanía. En materia de dereitos cívicos, defendemos o dereito á morte digna e a plena equiparación de dereitos das parellas de feito. Tamén consideramos que hai que avanzar no recoñecemento ás vítimas do franquismo. É necesario reformar a lei da amnistía para que deixe de usarse como unha lei de punto final que impida a investigación dos crimes de lesa humanidade cometidos polo franquismo. Debe respeitarse o carácter aconfesional do Estado. Para iso é imprescindível separar o ámbito religioso que pertence ao ámbito privado do ámbito público. É necesario que as confesións religiosas se nutran dos fondos dos crentes, que non sexan financiadas con recursos públicos.